Relatório Berlinguer. Passo a palavra ao Sr. Miranda. Obrigada, presidenta. O proceso de Boloña ten dois obxectivos fundamentais que apoiamos sen reservas. Permite a compatibilidade entre os sistemas de ensino superior na Europa e remove as barreiras á mobilidade para estudar e traballar en cualquier outro país europeo. Valorizamos que o relatorio reforce o aspecto social de Boloña para garantir que ningún estudante deixe de entrar no ensino superior e nos intercambios universitarios por motivos económicos. Eu mesmo fui Erasmus na Alemaña e sei o que significa traballar para pagar estudos. A chave para que o proceso de Boloña teña suceso está no financiamento das universidades, que deben ter máis recursos financeiros suficientes e estáveis para garantir un ensino superior de excelencia. O propio relatorio recoñece que ha gobernos que non fornecen ás universidades o suficiente apoio financeiro. No meu país, por exemplo, os recortes en materia educativa provocan a asfixia económica das universidades galegas, cada vez con menos recursos e con menos posibilidades de innovar e investigar. As universidades públicas non deben ser permanentemente cuestionadas e tratadas como entidades desleixadas e ineficientes. Temos que mandar unha mensaxe clara aos gobernos para que aposten decididamente pelas universidades públicas. Obrigada. Swinburne. Swinburne. Apoiando o processo de Bolonha, que não é uma iniciativa da UE e que envolve variedíssimos países que tencionam ter uma cooperação em matéria de educação na Europa. Apesar disso,.